Hai que saber tres cousas para entender o que é Bico da Balouta. Que lles encanta a música, por suposto. Que cada un ten un oficio diferente, pero están xuntos de festa sempre que poden, porque son moi amigos. E que todos teñen en común un enorme amor pola súa terra, a Golada. Por iso, o que comezou hai 17 anos como un grupo de rapaces con ganas de saber tocar algo para divertirse, evolucionou ata converterse nunha asociación que traballa desinteresadamente para que se coñezan todas as cousas boas que ten a Golada e para que non desaparezan. Con ese afán organizan exposicións, intercambios con grupos de outros países, a festa da Randulfa, o concurso de espantallos e ata teñen feito un documental no que chaman a atención sobre a importancia que teñen as tabernas para a vida no rural. A vida no seu mundo, ao que senten que pertencen, estean onde estean. Teñen un orgullo de ser da Golada e lévano consigo como bandeira, non? Por enriba de todo o que teña que ver co económico, co tal, onde para nós está o compromiso coa nosa cultura, que a nosa terra, que a nosa música. Para min Bico da Balouta é un grupo de xente co que me xunto para tocar, cantar, comer, beber e pasalo ben de festa. Empezamos tocando tres e aquí estamos, levamos 17 anos e seguimos resistindo. O espírito é ser amigos, ben levados e seguir xuntos durante moitos anos. Non? Sobre todo, xente espléndida, magnífica. A sencillez, diría eu que é un pouco o espírito de Bico da Balouta. Non sei, pasalo ben, estar xuntos e divertirse. Gustan moitas tabernas, ir a tocar as tabernas, e estar en repichocas e esas cousas. Creo que lle gusta a todos os feiteiros. Sobre todo, festas hai que facer, porque se morren as festas, acabas a Galicia. Son da Golada de toda a vida, hasta que morra, ainda que esteña en outro mundo, ainda que marchei moi novo. Pero sempre reivindiquei a Golada como nación, un mundo diferente, un mundo distinto. Eles tamén o entenderon así, pois quizás me admitiron no seu, ao mellor por esta condición. A miña presencia en Bico da Balouta é un pouco intermitente, pero bueno, eles sempre están aí cos brazos abertos e para min é unha experiencia moi enriquecedora. Aprendo moito con eles, moito sobre o meu povo, sobre as nosas tradicións e sobre a tradición galega en xeral. O sea que é moi positiva. Para min é unha xente orgullosa da Golada, implicada, vamos, unha maravilla. Estamos. Está ben. Ana.
Son veciños de aquí da Golada, con diferentes profesións, que se unen en torno á música, non? Que se unen en torno á música. Nós temos todos unha inquedanza profunda pola cultura galega. Un pouco porque é unha cuestión de supervivencia. E sobre todo os que estamos en unha xeración intermedia, a cabalo entre o rural e o urbano, creo que temos a obligación un pouco de manter vivo este espírito da tradición, da cultura e sobre todo da nosa identidade, que se nos deixamos ímola perder de contado. Súmanse a toda a iniciativa, é dicir, sempre que se lles pediu colaboración, ali están dispostos e veñen coa súa música a alegrar pois a xornada ou calquera actividade, non? Estamos casi na sopa, non, dos veciños, porque alá onde hai algunha historia, lá está a Bico da Balouta. Home, para mí son da Golada, e iso xa é todo. Xa é todo, é dicir, son magníficos. E fan todo por recuperar e darlle pulo á Golada. Oxalá houbera moita xente así, non? Gústanos cuidar o noso povo, que tire, que non se veña abaixo. E iso que non somos todos da Golada, somos de alrededores e de fora do concello, pero estamos tirando por el. Son xenerosos, non son nada altaneiros, nin proeiros, nin nada. Son unha xente que pisan polo mundo con xenio, con xeito, pero sin desdicir a ninguén. Este é un mundo de pedra, este é un mundo ermo, en principio, non? Parece que non ten nada máis que pedra e tal, pero a pedra ten magnetismo e chéganos. Eu recordo unha laxe que eu xogaba de pequeno e ali para min aquilo era o mundo inteiro. Era case o planisferio, non? Bueno, non sei, ese mundo de pedra que nos atrae, que é unha forza telúrica que nos chama, eu creo que nos ten un pouco ligados a todos. A Golada é que somos así. Esta conciencia tan clara de pertencer a un mundo propio é común a todos os compoñentes de Bico da Balouta. E ese amor pola súa terra plásmase en distintas accións culturais coas que pretenden revitalizala, como a exposición de fotografía que organizaron coas imaxes de Tom Van Vliet, un fotógrafo holandés que pasou por a Golada hai 30 anos e que recolleu coa súa cámara estampas dun mundo que xa non existe, pero que os de Bico da Balouta gardan moi vivo entre todos os seus recordos da infancia. Tom Van Vliet é un fotógrafo de moito renome, xa a nivel mundial, non? E el, para facer o seu proxecto de fin de carreira, pois estivo, creo que no ano 80 ou por aí, na casa de Alfonso, como un par de meses ou por aí, para facer capturas para o seu proxecto de fin de carreira. E, bueno, a verdade é que fixo un reportaxe e ten uns documentos impresionantes, non? Home, pois eu estou moitas delas, non? Pois, bueno, reflexa un pouco o que era isto, pois fai 30 anos, que pois era duro, non?
Había que andar ao sol todo o día, mallar, andar ca galleta na erva e bueno, aquí hai moita xente que morreu. Pois bueno, recordos. Bellos recordos. Tenemos que dar conta que aquí nos últimos 30 anos fomos a ritmo de Fórmula 1, non? É dicir, pasamos de estar nos anos 70 ou nos anos 80 vivindo no século XVIII prácticamente, sin carreteras, sin servicios, a vida de fai 2 séculos, aos últimos 30 anos evolucionar moito. Entón, esos documentos están aí e dan fe de como era aquilo, non? A vila da Golada tivo 2 grandes detonantes que a catapultaron a ser unha vila con bastante vida, non? O primeiro detonante foi a feira, en 1788, bueno, iso fixo que a Golada empezase a tomar corpo, arredor da feira fosen nacendo casas, fose cobrando e ganando población. Os Pendellos é, sin lugar a dúbidas, o mellor recinto de feira que houbo e que hai en Galicia, e falamos de feiras tradicionais. Naceu aquí na Golada no ano 1788. E ao longo de 2 séculos foron crecendo os Pendellos, pois o último temos constancia de que foi levantado en torno a 1950. É dicir, que é bastante máis recente, non? E desa maneira, pois, construíuse todo un barrio que podía ter aproximadamente do orden de 170 a 200 construcións, non? E no recinto, pois, naceron varios tipos de construcións. Naceron os pendellos expositores, que eran os dedicados directamente á venda, á exposición de mercadorías. Despois había as casetas almacén, que esas eran feitas polos particulares, para albergar dentro dela pois a besta, o gando e tamén as mercadorías que iban facendo ao longo do día. E despois, como aquí non había ningunha hostelería, pois tamén se necesitaban pendellos para comer, e naceron os pendellos comedor. Chegou a haber 10 pendellos comedor aquí no recinto. A igrexa tamén quixo estar presente, e veu e construiu unha capela. E despois tamén foron nacendo casiñas, aquí no recinto dos pendellos, casiñas vivenda, que dedicaron os seus soportales tamén a ser pendellos de feira. E esa é máis ou menos a historia deste recinto. Dicir que houbo feira aquí hasta o ano 1977, ainda se facían as compravendas aquí no interior dos pendellos. Esta plaza chamase a Plaza da Randulfa, porque a Randulfa foi a última señora nativa da Golada que tuvo posto nestes pendellos de feira. E moitos anos aguantou sola hasta o final, hasta que xa morreu e xa ninguén máis volveu vender nada. E nós, o Bico da Balouta, facemos unha festa o 1º domingo de setembro, todos os anos, que lle chamamos a festa da Randulfa, porque os primeiros anos a fixemos nesta plaza. A Feira da Golada era como trasladarse a un tempo moi remoto e moi bonito, non? Tamén era bonito comprobar como se organizaba a feira por sectores gremiais, non? Había unha zona onde se vendían os xamóns, unha zona onde se vendían os queixos, outra zona onde se vendía o mel, outra zona onde se vendían os cacharros, a zona onde se vendían os zocos, a zona onde se vendían as telas, os ferranchos, o gando, os porcos, os coellos, as capoeiras, as vacas, é dicir, todo tiña a súa zona localizada, non? Buenos días. ¿Qué tal, señor Sucas? Repartiendo bingos. ¿Qué tal? Buenos días. Mira, aí as parrillas que andaba mirando para comprar unha, fouciños para... Xa non hai de segar o trigo, xa non hai, xa non os trae, xa non se vende.
Estamos no recinto, no mercado de Feira da Golada. Moi buenas. Que a feira foi mala hoxe, non? Mirando as instalacións, vese a importancia que tivo esta feira, porque aquí comercializábanse máis de 1000 cabezas de ganado para carne de abasto, non? Viñan desde Castela, desde Asturias, da zona das Rías Baixas, moitísimos camións a abastecerse de carne da mellor calidade. Construíuse nos anos 80 e houve necesidade de, na parte central, habilitar tamén todos estes hangares de ferro para que coubese todo o gando amarrado. Houve feiras en que incluso non era suficiente, non? Eu tiña que estar o gando suxeito polas cordas polos seus propietarios aquí no centro, non? O decaemento da Feira da Golada non ven a ser máis que outro máis dos múltiples expoñentes tamén do abandono do rural, de como a Galicia interior está esmorecendo paulatinamente, non? A Golada ten hoxe 3.000 habitantes, cando hai 50 anos tiña 7.000. O traballo no campo e a gandeiría dos que sempre viviron a maioría dos agolenses apenas daba para subsistir e moitos marcharon na procura de empregos que lles fixesen a vida un pouco máis doada. Quedar no concello, aínda hoxe, é difícil. Hai que inventar maneiras de actualizar os traballos de sempre, como esta antiga explotación leiteira reconvertida en granxa de carne ecolóxica, na que as vacas reciben tanto cariño como herba. Ruliña, Luna, está bebendo. E a Petra, a Idemín, Ceci, Trisquel, non sei, Candela, a Canela, que máis, Furrús, hai moitas, Arena, teño, creo que casi todas están co seu nombre. Querolles moito, cóstame desfacerme delas, eso é verdad. Son como a miña familia, eso é verdad. Teño vacas, pois eso, que teñen 20 anos, siguen producindo, pero están moi acabadiñas, pero, en fin, non penso en números. O mellor sería o que tiña que pensar para darme a productividade e poder vivir mellor, pero voume adaptando así. Esther foi das que quedou, pero a maior parte dos compoñentes de Vico da Balouta traballan fora. Algúns son funcionarios na Coruña, Santiago e Vigo, e os que optaron por montar un negocio propio fixérono nos concellos veciños máis poboados. Bueno, pois isto é unha tenda de fotografía, vídeo, electrónica e informática, facemos un pouco de todo. Pero, bueno, é algo que seguramente que sería a miña segunda pasión, non? Coa música, que despois da música. Entón, pois, aquí levamos a un par de niños traballando e, bueno, pois, o que vos decía, non? Dedicándonos ás bodas, aos bautismos, comunións, reparamos todo tipo de dispositivos electrónicos, a informática, un poquinho de todo. E aí estamos. Eu, un dos vellos oficios, zapateiro, que xa casi non quedan, pero eu estou nesa dinámica de recuperar o antigo. E, bueno, pois aquí é onde veño todos os días, aquí meto clavos, poño solas e doi aquí ao martillo. Xa tuve varios traballos, e despois estaba no paro e decidime por isto, que sempre me gustou, pero nunca encontrei así onde pudera facer isto, non? E fixen un curso e aquí estou. E dáseme moi ben, moi ben. Como se fora toda a vida zapateiro. Como se nacera zapateiro. Eu sempre fui así medio cazoleiro, non? Sempre me gustou a cociña e un pouco así andar entre perolas, non? E isto, pois, ainda que o doce en si mesmo non é o meu, pero sí, ten un toque ten un certo parecido á cociña, non? Entón, pois, supoño que é por eso que máis ou menos me gusta, non? Din que non todos, ou casi ninguén está contento co que fai, non? Pero, bueno, eu, a verdade é que estou bastante satisfeito, non? É un traballo un pouco así como o tolo, non? Botas uns días, ao mellor ao principio da semana, botas hasta mércores ou xoves, que abres a boca, arranhas a barriga, e de repente chegas ao fin de semana e andas como un tolo, andas dormindo pouco e estas cousas. Encima, coas aficións que teño eu da música, que sempre vas a facer así algunha carallada da noite, e
E claro, despois pagachas o corpo po día seguinte, non? Pero bueno, vete. Bueno, estes son os meus fillos, Anxo, Mateo e Brais aquí que está facendo o eso. E bueno, aquí Brais parece ser que lle vai tocar a gaita cando sea un poquinho máis grande, está aí na flauta. E Mateo lle pega un pouco o tamboril máis a batería tamén. Enseñarnos aí como toca a batería. Balouta é unha zona de monte que abarca Moimenta, Cadrón, Vilariño e por aí. Este río que é o río Arnego, pois baixa por aí abaixo, chega aí a 3 ou 4 kilómetros e xuntase con un río que ven de Moimenta. Entonces aí, pois, os dous ríos danse un bico, e ese é o bico da Balouta. Pois mira, cando empezamos a idea que tiñamos era de tocar a gaita algo e tocar dúas pezas, era a nosa idea. Dixemos, bueno, nós tocar dúas, para ir así un día por aí a unha festa e tocar ali a Rianxeira ou tal. E bueno, pois despois foi pasando o tempo e bueno, pois houve outras pretensións, xa nos gustaba máis, queríamos tocar máis, queríamos fazer máis cousas, fixemos unha asociación, que primeiro non era asociación nin era nada, empezamos tocando 3 e aquí estamos, levamos pois 17 anos e bueno, xa hai moitas que non han resistido iso. Nós imos resistindo. Bueno, nós, aparte de ser un grupo de gaiteiros, somos unha asociación cultural e estamos en moitos frentes e a veces nos damos atendido todos. Nos atendendo algún. Aí na parte de atrás, que é a Veredas agora, pois é onde ensaiamos. Xa vedes que insonorizámoslo aquí con cartóns de ovos de Román, da pastelería do Román, e, bueno, unhas moquetas e tal, porque, non sei, fixemos así como podemos. Pero, bueno, sona bastante ben. E, bueno, pois aquí vimos todos os venres á noite, e despois imos tomar unhas cervezas por aí, onde podemos. Mira pro lado dereito, verás o San Benitiño. Aos de Bico da Balouta gústalles cantar nas tabernas, como era costume ata hai pouco tempo. Nos últimos anos deixouse de cantar, e as tabernas tamén van desaparecendo. Por iso eles decidiron facer algo para frear esa tendencia e para chamar a atención da xente sobre a importancia que tiveron estes lugares para a vida no rural. Tentamos recuperar un poquinho
todo o que son os medios do rural, e nós creíamos que o tema das tabernas eran algo importantísimo porque eran canales de difusión cultural, non directamente, así enormes. Entón, pois, unha vez que están desaparecendo, porque casi ahora todo o mundo, pois, desde que está de moda esto de las cafeterías e los lunch e los non sei que, todo aquilo, pois, un pouco desaparece e nós, pois, un pouco reivindicalo, non? Reivindicalo como algo máis noso. Se hai poucos anos había máis de 40 tabernas en Agolada, hoxe quedan só 13. Algúnha aínda conserva todo o sabor do outro tempo, e para que non deixen de ter vida, os de Vico da Balouta, ademais de percorrelas de viños, iniciaron no 2006 a xira polas tabernas, unha actividade coa que tentan recuperar o espírito musical que tiñan antes, tocando e cantando en cada unha delas, pola Agolada e arredores. Home, antes o costume de cantar creo que había en todas as tabernas, en todas as casas, en todas as... Cando se escarachaba o millo e cando se facía calquer acontecemento nas aldeas, pois creo que había a tradición de cantar sempre e creo que non se debe perder. E nós queremos que non se perda e de momento estamos conseguindo un pouco. Bailaches Carolina, baile, sí señor, dile con que bailaches, baile con meu amor, baile con meu amor, baile con meu amor, bailaches Carolina, baile, sí señor, bailaches Carolina, baile, sí señor, dile con que bailaches, baile con meu amor, baile con meu amor, baile con meu amor, bailaches Carolina, baile, sí señor. Fixemos esa xira e despois dixemos, pois temos que facer un documental pois destas tabernas para que algunha pois irá pechando e irá quedando pois polo menos no recordo ese noso, non? Eu creo que as tabernas do rural non se debían perder por moitas cousas, porque podes vir ás 12 da noite e está aberto, ás 5 da tarde tamén, e ainda incluso ás 2 da mañá se chamas á porta, ábrenche e ainda che darían calquer cousa. Cousa que nun supermercado ten as súas horas, cerra e punto. Eu creo que ten... O que pasa que hai pouca xente moza e, bueno, perdes un pouco a tradición, pero creo que hai que tratar de conservarla polo menos no pouco que queda. Hoxe as tabernas seguen a ter unha importancia contrastada no mundo rural, pero no pasado tiveron un papel moito máis determinante que na actualidade. Nelas estiveron as primeiras radios de válvulas para escoitar os partes da Guerra Civil. A principios dos anos 60 atraeron de maneira especial a un sector da poboación que antes pouco habitaba nestes lugares. Nenos e mulleres
acudiron para ver o revolucionario invento da televisión. Dese xeito, podería afirmarse que foron os primeiros teleclubes e que conseguiron aglutinar, de arredor destes locais, a maioría da poboación das pequenas vilas e das aldeas, algunha xente que antes só acudían para comprar o gas do candil, o coallo do queixo, aceite, azucre, etc. Foron e son lugar de xogo, de mozos e nenos que aprenderon e aprenden aquí os secretos do futbolín, da rá, etc. Prácticamente non houbo parroquias en Taberna. Moitas delas tiveron máis dunha e algunhas rondaron ou superaron a media docena. No caso de Brantega, Borraxeiros, Ventosa e Agolada. As tabernas, sobre todo no rural, teñen dobre importancia, porque son lugar de congreso social. É dicir, e despois tamén o servicio que prestan, porque ofrecen as mercadorías máis inmediatas, non? Pero, sobre todo, a dimensión máis importante que teñen as tabernas pois, é o poderse reunir os veciños, convivir na taberna, cantar, enterarse do que sucede, etc., etc., non? Esta taberna, a do Costa, é un dos lugares onde habitualmente se pode atopar aos de Vico da Balouta. Aquí, a carón do pipo do viño e de algún chourizo da casa, acostuman a pasar moitas horas de música e amistade. E con eles cantan a miúdo os irmáns de Pilar, a taberneira, que aínda que fixeron carreira fora, sempre que poden volven á Agolada e non deixan de repetir na taberna familiar esta escena que viron tantas veces de nenos. Estes 9 irmáns, aos que aquí coñecen como os fillos do mutilado porque seu pai era mutilado de guerra, disfrutan moitísimo así. Tanto como súa nai, Lola, orgullosa ao escoitalos e o ver o moito que se divirten xuntos e o apego que lle teñen ao seu, ao que viviron de rapaces, á música, aos amigos e á Agolada. Os mesmos principios que moven e que definen o espírito de Vico da Balouta. Realmente bonito pois é a actividade que eles fan Vico da Balouta, de cantar polas tabernas e de recuperar esa tradición tan fermosa, non? Pois mira, o que pretendemos basicamente é estar contentos con nós mesmos, non? Nós sabemos cales son as nosas limitacións, e, bueno, da forma máis humilde que podemos, pero sempre da forma máis digna tamén, tentamos facer este tipo de cousas que é a música que facemos, é a música, pois mira, humilde, pero feita desde o fondo do corazón, eso segurísimo, non? Vico da Balouta, pois, hoxe xa non é que toques ben, toques mal ou toques peor, non, senón é a amizade que hai, o compañeirismo, ese rollo que temos, non, de casi familiar. Disfrutar co que estamos facendo, non é en plan supervivencia ni nada, é un hobby que temos, unha maneira de xuntarnos, somos amigos, non sei, disfrutar. Únenos a música e a música galega e iso está moi ben. Hai distintas xeracións, non se nota a hora de compartir esos momentos, non hai diferencias de idade. Para min Vico da Balouta é un grupo de xente co que me xunto para tocar, cantar, comer, beber e pasalo ben, de festa. Nós somos gaiteiros da taberna e de Carballeira. Non só da taberna.
espírito é ser amigos, ben levados e seguir xuntos durante moitos anos. Non temos máis que a música e estes ratos que pasamos que bueno, para todos son unha descarga, non? É dicir, que é unha cousa fundamental, é moi terapéutica.